Hola, son Óscar de Miguel, presidente de Startup Galicia. Gustaríame conectar contigo, tanto se eres galego, galega, emprendedor, emprendedora ou te interesa unirte a chegarte ao ecosistema emprendedor, que coñezas a actividade que facemos. Desde 2015 nos unimos unha serie de emprendedores para tratar de xerar comunidade, porque creemos que a única maneira de xerar proxectos e de xerar ideas que se poidan convertir en novos proxectos en Galicia é simplemente uníndonos. O que facemos son labores de visibilización e conexión, moi sinxelo. Temos unha canle de Slack que se chama Furancho, na que podes conectar día a día con distintos emprendedores ou xente do ecosistema. Temos unha newsletter que cada luns trae novidades e eventos que ocorren en Galicia para emprendedores, e tamén temos unha serie de eventos nos que podes directamente coñecer a xente que poder traballar ou que poder xuntar as vosas ideas e crear un novo proxecto. Temos entrevistas, workshops chamados fiadeiros, temos esmorgas que simplemente son para conectar nunha caña ou tomando un refresco e coñecer a novas persoas, e logo temos eventos fermosos como o que acabamos de rematar, que son as nosas para amosar o emprendimento femenino, ou directamente Conecta Empresa, unha idea sinxela. Hai startups, hai empresas, tense que falar. Así que nada, gustaríame simplemente deseixar que te achegues a Startup Galicia, que queiras crear cousas, que queiras facer cousas en Galicia e que simplemente conectes con nos. Grazas.